Pese á crise do COVID-19, a cultura non para en Ribadavia. Dado que a situación de confinamento impídenos saír a desfrutar de concertos e outras alternativas de ocio cultural, o Concello de Ribadavia puxo en marcha unha iniciativa para chegar virtualmente aos nosos fogares as agrupacións musicais, teatrais, de maxia, de poesía e de artistas solistas que hai na vila. Vanse facer fins de semana culturais. Deste xeito, a cultura non para en Ribadavia desenvolverase durante os fins de semana que dure o confinamento e comeza hoxe venres. As actuacións culturais poderán ser visualizadas a través do Facebook, Instagram e Twitter e tamén na páxina web do Concello de Ribadavia. Se queredes participar nesta iniciativa, podedes seguir enviando un vídeo de máximo 5 minutos de duración a cultura@ribadavia.es. Aparte de que necesitamos, pues necesitamos también, evidentemente, si el tubito tiene un candado, ¿qué necesitamos? Una llave. Bien, una llave y un pañuelo.